Cudiza. La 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 lelo la lelo la la. La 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 lelo la lelo la la. La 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 lelo la lelo la la. Cudiza. Para falar de Vai polo río, hai que falar do río Gafos. O río Gafos nace no concello de Vilaboa e pasa e desemboca tamén polo de Pontevedra. É o tramo no que Vai polo río xurdiu. Xurdiu pola inquietude, pola sensibilidade de un par de veciños que ven que o río está estragado naquel momento, ano 2000. Dicen que é unha mágoa que o río, tendo tantas posibilidades, estou mirando esta paisaxe e vexo máis ou menos como está o Gafos agora, pero naquel momento era inaccesible. Non había eses camiños de fincas porque as leiras se foron abandonando, crecen as silvas, os pescadores non poden pasar. Deciden escribirlle a administración falando deso, de que habría que recuperar o camiño de pescadores e limpiar o cauce, porque a pesar de ser un río que, bueno, coas enchentes é moi considerable, pero é un río máis ben normal, un río pequeno. E está cheo de voluminosos, de frigoríficos, de televisores, rodas de camión, de todo. A administración non contesta, e dase un seguinte paso, que é convocar aos veciños mediante asociacións culturais e asociacións de veciños. Se o río Gafos non se actuaba en el, acabaría sendo unha cloaca como xa era, pero vamos, potenciándose, non? Ao chegar o verán do ano 2001, como un grupo de 60 persoas aproximadamente, pois empezan a actuar, desbrozando, retirando toneladas. Os primeiros domingos eran toneladas de voluminosos, rodas, cristales, plásticos, algo terrible, algo tremendo. A prensa se acerca por ali todos os domingos, que era cando actuáramos, porque foran todos os domingos de verán, xuño, xullo e agosto. En novembro de 2001 constituímonos en asociación. Vendo un pouco o que pasa no mundo cos ríos en este estado, vemos como en Cataluña xa hai inquietude, en Aragón algo, no País Vasco, pero en outras zonas de Europa hai movimentos que están actuando nos ríos. E o primeiro que aprendimos era que para poñelo en valor e que a administración se sensibilizara co río, había que catalogar de cara a enriquecelo, sobre todo en principio, sobre todo digo porque hai máis cousas, pero sobre todo con valores medioambientais. Fixemos un catálogo de botánica, Francisco Javier Silva Pando, que foi quen dirixiu ese traballo, fixemos catalogacións de aves, e máis tarde pensamos que xa reunido toda a catalogación ambiental posible, conviña darlle unha figura de protección. Falabas antes de Rede Natura. Ali non era posible por espacio, por metros, en fin, non se lle deu esa consideración, pero nos asesoraron que se podería conseguir que fora un espacio natural de interés local. Para eso tiña que primeiro otorgalo a Xunta de Galicia e despois autorizalo e asumilo o Concello de Pontevedra, posto que tamén hai que ter un mantemento económico para poder leválo a cabo, non? Aí hubo, neste tempo, desde que existe a asociación, dous intentos de destinar o val. Querían destinalo primeiro un alcaldable dun momento dado, ano 2010 ou por aí. Ese proxecto estrella era facer o Porto Seco. O vínculo con Marín, como hai tren e todo isto, a él interesáballe un Porto Seco. Bueno, inmediatamente nos puxemos a traballar, nos entrevistamos con este señor porque nos chamou, con este partido político, dixémoslle que aquel non era o lugar, el falaba de respetar 25 metros a cada lado, e nós dixémoslle, mira, se se fai un parque empresarial, vanse perder as capas freáticas. E non só que se perdan, sino que entre tellados e asfalto,
para facer os accesos, todo eso vais a incrementar no caudal de río, nas enchentes extraordinarias, e vai acabar pois, inundando o centro da cidade. Eso chamou un pouco a atención e aquel proxecto de Porto Seco esgotouse. Pero a mesma Xunta de Galicia, que ten obriga de dotar cada certo tempo de espacios para solo industrial, pensaba nese mismo espacio. Bueno, aí recurrimos unha vez máis a Silva Pando, a outros biólogos, os mismos biólogos e ornitólogos que habían traballado aí. Buscamos toda a información, un enxeñeiro hidrólogo que estaba facendo o doutorado na Universidade de Santiago. Fixo un informe que nos axudou moito e, ademais, foi un informe refrendado pola Universidade de Santiago. El falaba deso que explicaba con anterioridade. Si perdes a capa freática, tellados, asfalto, eso vai a subir moito o caudal nas enchentes extraordinarias e non somos nós quen de augurar o que pode pasar, pero que vai haber inundacións e máis que posible. Queremos pensar que, así como somos coñecidos como o colectivo que limpia o río, que o mantén, que o desbroza, que está aí, que erradica invasoras, penso que o maior logro é evitar que teña esa finalidade ou urbanística ou industrial. Sempre a administración, por desgracia, sempre está mirando onde establecer as industrias, onde establecer as casas e, evidentemente, a nós pareceunos sempre unha barbaridade. A nos gustanos destacar sempre a colaboración e a interactuación con outros colectivos, non? Un dos máis comuns e que xa é periódico é a Fundación Juan 23. Eles veñen encantados e nós estamos encantados e nos gusta resaltalo na prensa, que nos dá moito apoio, dicindo que, mira, o que fan eles, a pesar desa limitación psicomotriz, non o fan outros. Levamos colaboracións coa Cruz Vermella, con asociacións en defensa do cancro, etc., etc., pero tamén con colexios. Moi desde o principio veñen, sobre todo, escolas e colexios de rapaces, tamén institutos e outros colectivos que queren saber da nosa actuación. Consideramos que é moi importante seguir facendo o que facemos, porque a administración, que como decía antes, e que me perdonen eles, vémolo unha amenaza na maioría dos casos, pois estar aí fainos mobilizar a sensibilidade social, non? Vamos conseguindo xente máis nova, non todo o nova que quixeramos, pero que ocorre? Que moitas veces se achega a ti un biólogo e dices, home, este é ideal para nós, porque nos orienta, porque nos sirve de moito, pero é xente que está buscando traballo. Moitos de nós fomos funcionarios, tardes libres, fins de semana libres, etc., etc. Ahora xubilados, e, bueno, sigues aquí porque eu penso que, como agora mismo, resulta interesante, placentero, estar nun lugar como este. Se estuvera cheo de plásticos, de cristais e de porcallada, evidentemente perdes todo o estímulo, todas as ganas e acabaríase isto. Un dos colectivos colaboradores, sin menospreciar a ningún outro, pois foi o centro penitenciario de Alhama, que sempre con un grupo de 15 ou 16, que despois comían con nós, convidábamos a comer xuntos, a facer unhas xornadas de convivencia, pero era un colectivo, desde logo, moi involucrado, moi estimulado, e vamos, de un gran servicio, porque había xente moi nova, os domingos que viñeron notouse moito. Bueno, eu valoro moi positivamente o traballo con entidades que traballan con outros sectores con discapacidade, con xente con discapacidade. Nos dentro do Proxecto Ríos intentamos tamén integrar, non, no medio natural ou nas actividades
a estos colectivos, que a verdad que son moi agradecidos e son unha labor desde o meu punto de vista moi importante e bueno, e que é necesaria tamén, ¿no? A chegar a todo o sector da poboación ao medio natural, neste caso aos ríos, ¿no? Sí. A biocenose, que decimos nós, algo tan da natureza, non? Pois colaborar así, pois é unha biocenose social ambiental. O Proxecto Ríos é un programa de educación e de voluntariado ambiental que desenvolve a Adega dende o ano 2004. Non? Dase en ese ano e anos anteriores a unha circunstancia na que a Adega quería realizar actividades de voluntariado ambiental e de educación ambiental alrededor dos ríos. Reivindicativamente estábase levando iniciativas en contra da construción de moitos proxectos de minicentrais, que se estaban desenvolvendo nesa época. Participábamos coa Coordinadora Galega de Defensa dos Ríos. Foi un momento tamén no que se promoveu unha ILP, a Iniciativa Legislativa Popular en Defensa dos Ríos, e coincidiu que justamente ese ano fomos a Valencia a unhas xornadas sobre a auga e coñecimos unha asociación catalana que desenvolvía en Cataluña o Proxecto Ríos, no que establecimos contacto con esta asociación e asinamos un convenio de colaboración para adaptar os materiais e a metodoloxía ao noso territorio. E así, nace o Proxecto Ríos en ese ano 2004 tamén co apoio institucional do goberno que existía entón e tamén co horizonte de, se puxera en marcha tamén a Directiva Marco da Auga, en donde no ano 2010 todos os países membros tiñan que ter implementada esa directiva e unha das partes importantes e fundamentais da directiva era precisamente a participación social, que o voluntariado fixese un pouco cargo dos ríos o que participase na súa conservación, non? Ampliando, sobre todo, as bases de participación, os grupos de voluntarios e voluntarias que levan dende entón participando, non? O ano 2004 foi o proxecto piloto, en 2005 empezamos en realidade a realizar todas as actividades que se basean en captar grupos de voluntarios e voluntarias que realizan 2 veces ao ano un estudio dun tramo de río que eles mesmos escollen, ¿no? Para intentar avaliar cal é a calidade ecolóxica dese tramo, ¿no? Pero, ademais, paralelamente, temos moitas outras actividades, como son cursos de formación, roteiros asociados ao medio fluvial, limpezas recollidas de lixo, realizamos tamén encontros de voluntariado, campos de voluntariado, ciclos de conferencias, proxección de películas, unha infinidade de actividades alrededor dos nosos ríos, ¿no? No que nós, despois, collimos un lema que é o Proxecto Ríos, unimos ríos e persoas, en donde, a día de hoxe, en 2025, o Proxecto Ríos cumple 20 anos de existencia, donde teñen participado máis de 400 grupos de voluntarios durante todo ese período, o que nos estimamos aproximadamente 5.000 personas, máis ou menos en todo este tempo, pero, seguramente son máis, porque en realidade sí que chegamos a máis persoas que non participan directamente na cuestión das inspeccións, non? Estamos en este momento afondando en actividades un pouco máis de protección e de conservación máis concretas do medio fluvial a través da custodia fluvial, que son unhas ferramentas de conservación na que se poñen en contacto entidades, ONGs ou asociacións con administracións ou ben con propietarios privados para xestionar un espazo natural, non? Nos con a custodia fluvial, por exemplo, asinamos un convenio coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil para desenvolver actividades no río Tea. Promovemos tamén que outros grupos que participan con nós desenvolvan esas actuacións de
de adopción de ríos ou de custodia, na que, bueno, pois se poden, aparte de recollidas de lixo, se poden sinalizar roteiros, bueno, poñer en valor un pouco tanto o patrimonio natural como cultural e etnográfico asociado aos nosos cursos fluviais, non? Que vivimos no país 2000 ríos, pero se contamos regatos pequenos, etc., pois eu creo que ben chegaríamos aos 10.000, seguramente. Entón temos unha rede hidrográfica enormemente extendida con un valor natural e ambiental, cultural enorme e esperamos continuar, bueno, moitos máis anos, coas dificultades que iso poida supoñer, porque sempre dependemos tamén, no, do apoio institucional, porque, bueno, detrás dos grupos de voluntariado e detrás das actividades, pois evidentemente hai un equipo de persoas que o Proxecto Ríos non existiría se non existise ese capital humano que está detrás e que está respondándolle aos grupos e realizando actividades, editando materiais, etc. Como ves o futuro do proxecto? Si os grupos que decías, máis de 400 grupos, si os grupos repiten, si eses grupos crean outros grupos, como ves a sinerxia con respecto ao futuro? Bueno, nos somos optimistas, aínda que en realidade sí que estamos falando de voluntariado, non? Entonces, os grupos pasan por diferentes situacións, non? Entonces, en realidade, hai grupos que están activos nunha época, deixan de estar activos, despois retoman, non? Depende sempre tamén de que haxa unha ou dúas persoas que tiren un pouco desa situación e organicen as actividades, non? Nos últimos anos sí que o que facemos é traballar moito con centros de ensinanza, non? Porque, bueno, todas esas actividades se adaptan moi ben ao currículo, non? Entón, nos esperamos que, bueno, pois que algún alumno ou alumna que fixera algunha saída con nós, que despois poda participar nunha asociación, pois recorde esa actividade e se lle gustou, pois a mellor poida retomar, non? Tamén estamos intentando, bueno, pois facer traballar con outros colectivos tamén e intentar ampliar as nosas bases. Senda Nova foi un obradoiro medioambiental que naciu na Cruz Vermella, Xuventude, en Galicia. Foi a primeira actividade medioambiental que tuvo a Cruz Vermella, non? Foi un obradoiro de rapazas con rapazas e rapaces de quinto de primaria en Carballo. 5 anos despois, no ano 2006, iníciase a labor de Senda Nova como colectivo independente, e no ano 2008 constitúese a Asociación Ambiental Senda Nova, non? É unha entidade comarcal, eu creo que un poquinho máis grande que a comarca, si que abarcamos tamén a comarca de Soneira, un poquinho de Ordes, que comezou e a súa labor quizá máis, non sei se máis importante, pero si máis visible, foi o deseño e a dinamización de roteiros de senderismo que uniran ese patrimonio, non? Temos vertebrados casi 20 roteiros de senderismo, intentando diseñalos fora do asfalto, pasando por lugares de interese cultural, ambiental, paisaxístico, tamén bebendo das asociacións locais, das asociacións das parroquias, para descifrar de alguna maneira ese patrimonio en cada unha das edicións que abríamos esas rutas de senderismo en actividades organizadas. Aí nace a Primavera en Ruta e Outono en Marcha. O ano que ven serían 17 anos de Primavera en Ruta, o Outono en Marcha cumple 14, e o propósito da asociación, entón, o mesmo que agora, é intentar que eses roteiros, intentar que eses lugares por onde pasan eses roteiros non queden no esquecemento e
repetilos polo menos unha vez ao ano, non? O apoio institucional, como decía Paco, aquí é importante, os concellos, a labor dos concellos nese apoio para realizar estas actividades é importante, non son actividades deportivas, son actividades de coñecemento, son actividades de sacarlle o zume a cada kilómetro que vamos facendo, e esa é, digamos, a labor máis coñecida que podemos ter. Unha labor importante tamén é, que creo que é salientable tamén na asociación, é o apoio aos colectivos, non? Apoio ás plataformas, apoio aos movementos veciñais. Neste caso temos en Bergantiños pois por desgracia, un amplio catálogo de ameazas, non? Estou me lembrando agora en Soneira neste caso, os penedos de pasarela, estou lembrándome da plataforma en defensa da Férbeda Entre Cruces que se creou no ano 2003 para impedir que unha minicentral desfixera a Férbeda Entre Cruces. Estamos falando dun macroproxecto de minería de ouro de Corcuesto, por exemplo. Estamos falando agora mesmo de apoio ás plataformas que loitan contra líneas de alta tensión por culpa de uns polígonos industriais que nos queren chantar aquí, igual que en torno ao territorio galego, non? Hai moito tamén, e unha parte importante dese Bergantiños é o propio río, non? E desde Senda Nova tamén intentamos, de alguna maneira, poñer o noso gran de area para, de alguna maneira, artellar un movimento que sirva para protexer un río que é unha parte importante en Rede Natura, non? Parece que a Rede Natura aquí en Bergantiños solamente a costa, pero o río Anllóns é unha zona de especial conservación e que estamos vendo que está a sufrir urbanizacións na zona de Verdes, na zona de Carballo, na zona de moitos sitios, perdendo esa identidade, non? Porque o río non é só unha canle fluvial, senón que é unha vegetación de ribeira, unha zona de influencia do río, e intentamos que nos proxectos, tanto o proxecto que temos coa Diputación da Coruña, que é Espías no Bosque, como a Escola Ambiental, co apoio do Concello de Carballo, como nos diferentes proxectos, estea presente ese río, non solamente ese río, sino os demais, non? Eu salientaría tamén a labor que se está a facer no Espazo da Natureza de Oza, que é un espazo que nos cede o Concello, que foi unha antiga escola unitaria e que estamos acondicionando coa axuda do Concello e estamos revitalizando de alguna forma, non? Estamos moi contentos porque esa escola está no rural, Senda Nova é unha entidade rural, eu digo que a veces que é como ultramarinos dun sitio pequeno, que a veces ten moitísimas cousas relacionadas ca cultura, co medio natural, ca paisaxe, somos ese ultramarinos, digamos, local, e esa asociación rural que somos, que pretendemos ser, pois ten no Espazo de Natureza de Oza, verdad, que un buque insignia importante para dinamizar e para facer que non solamente teña espacio ali a escola ambiental, co invernadeiro, con todo, sino que teña un espacio de biblioteca, un espacio para poder quedarse, etc. E por último, pois alentar a labor dos rapaces e rapazas da Escola Ambiental de Senda Nova, que agora mesmo cumple 14 anos e que está crecendo e que agora mesmo, pues, efectivamente, tamén como roteiros é unha parte importante, unha programación importante e coñecida no entorno de aquí de Bergantiños, non? É moi interesante isto que comentas de que non sexa unha actividade deportiva. Nós, cando organizamos roteiros, non sei se vos ten pasado a vos, pero a veces a xente ven, e nos dices que non andades. Claro, bueno, nós a veces nos pasamos e estamos aí mirando plantas, mirando seguido, pero bueno, eu entendo que, polo menos entendo o noso punto de vista, a finalidade... No río Gafos, en Pontevedra, ansiábamos moito que se utilizara, que houbera continuidade dos camiños das leiras, do camiño de pescadores, como hubo toda a vida. En ese afán, pois en principio, de xeito orientativo o camiño portugués de Santiago, doulle opción aos camiñantes que foran por ali. E, bueno, a verdade é que alegrámonos de que así fora, pero chega un momento que é demasiado, porque ao final está collendo unha dimensión de 1,5 metros, 2 metros de camiño, e iso para o río Gafos, que desde logo é un río bastante máis pequeno que este, menos caudal, menos espacio, eses 2 metros convírteno, deixa de ser o camiño de pescadores ou o camiño das leiras, non? A servidume de paso que era, non? O Anllóns, como moitos dos ríos galegos, agora mesmo son os últimos casi reductos, non? Cando falamos de vegetación autóctona,
casi temos na beira dos ríos a pouquísima vegetación autóctona que podemos ter, por exemplo, aquí na zona de Bergantiños, salvo 2 manchas autóctonas, non? Agora mesmo é o único que nos queda, non? A beira dos ríos, non? E está no punto de mira, non? Agora mesmo. No punto de mira, para que? Pois para facer actuacións que, digamos, que urbanicen nesa mentalidade negacionista coa rural, non? Que é unha mentalidade urbana, de farola, cemento e formigón, e entonces, que o que as conclusións deso? Que espacios de interese como a Verdes, como diferentes puntos do Anllóns, pois acaben por ser urbanizados. Urbanizados como? Pois urbanizados con cortar vegetación de ribeira, facer paseos de zaorra de entullo, de drenar zonas de influencia do río de inundamento, de colocar pasarelas de madeira exótica, cun medio aí, ou cun argumento de accesibilidade que non existe, a accesibilidade está na actividade, non está no equipamento, e tamén do que falaba desde o turismo, non? Enganchando un poquinho coa figura do que son os espacios naturales, que moitas veces son, digamos, que reclamos turísticos, en vez de alguna maneira, ser figuras de protección real a nivel ecolóxico e cultural, non? Cantei como mal sabía, dándolle reviravoltas, calfanacas que non saben directamente unha cousa. Pero dempois pasé niño e un pouco máis alto agora, fun botando as miñas cántigas como que non quera cousa. Eu ben quisera a verdade, que máis boniteiras foran. Eu ben quisera que nelas bailase o sol cal paloma. É fundamental dende o ámbito ecoloxista e sobre todo no contexto de emerxencia climática, no que vivimos, onde se estánse vivindo episodios, fenómenos meteorolóxicos cada vez máis extremos, non? E os cursos fluviais son os lugares que é necesario conservar como corredores ecolóxicos, ben sexa de especies, non? Incluso tamén para amortiguar esos fenómenos meteorolóxicos extremos nos que nos vamos a ver envoltos nos próximos anos, todos os territorios, non? E por poñer un exemplo, bueno, vimos dunha vaga de incendios enorme e moitos sitios onde non ardeu foron, onde parou o lume foi a beira dos ríos e foi o bosque de Ribeira o que detivo, non? Esos incendios enormes. Pero chegou